E ademais, hoxe no Carballiño tivemos algúns rostros coñecidos ou máis ben as súas voces pola Radio Galega. Reuniuse este mes, tocoulles aquí na nosa contorna, o grupo Os Tanxugosos. Hoxe no Carballiño celebrouse a xuntanza mensual do grupo Os Tanxugosos, un grupo creado a partir de todo o revuelo que se creou cas tanxugueiras e o seu paso pola clasificación previa á Eurovisión. O lazo que os une é que todos eles participan nun programa da Radio Galega, Pensando en ti, nexo que os uniu con algo máis cunha amizade. Temos unha xuntanza de que cada mes e medio, dun grupo que saliu a raíz das tanxugosas. Das tanxugosas non, tanxugueiras. Entonces, a raíz delas, pois, bueno, houve un que se chama Ricardo Mantella, que está en Argentina, andou as caralladas, participamos todos nun programa da Radio Galega, e tuvo a ocurrencia de poñer os tanxugosos. A xuntanza é digamos que é como unha hermandade, non? De xuntarnos xente de varios sitios da localidade de Galicia, e que, lógicamente, que é por a unión do que fixo a Radio Galega, de que hai un programa de que é o Pensando en ti fin de semana, onde falamos todos, comentamos todos as nosas cousiñas, e fomos facendo pois, esa pequena esa fidelidade uns aos outros, e a raíz deso pois, surgiu este grupo maravilloso de xente maravillosa, e aquí estamos a disfrutar hoxe dun día de comida. Entre as persoas que conforman este grupo hai algúns nomes coñecidos ou quizáis máis a súa voz, como locutores ou redactores da Radio Galega. A xuntanza de hoxe tocou no Carballiño, aínda que teñen toda a xeografía galega para seguir mes a mes. A próxima será en Tui. Carlos Reboreda, que é un dos grandes dobladores de cine que temos aquí en Galicia, que o fixo e faino moi ben. Depois está a Landeira, que é o técnico de sonido que fai o programa, e Isabel Pichel, que é redactora e presentadora de programas na TV, ou digo, na Radio Galega. E, esa xente tamén é a que nos impulsa, ya que sigamos con eles, ya disfrutar con eles. A próxima vai ser en Tui, en Vigo, e depois, creo que cando veña en agosto o noso, digamos, administrador, o creador, o fundador deste grupo, pois iremos alá para os Ancares, a zona de Lugo.